Non sirve de nada ver nos portais inmobiliarios 6 anuncios da mesma casa con descripcións diferentes, con fotos diferentes, e ainda menos mal se solo hai cambio de fotos, porque moitas veces hai hasta diferentes prezos, pero moitas veces o propietario nin se lembra de en cantas inmobiliarias o ha posto a vivenda. O mercado inmobiliario está que temos un problema de vivenda, non temos vivendas suficientes para cubrir a demanda, tanto en alugueiro como en compraventa. Nós sempre dicimos que a solución, indudablemente a largo, é a construcción, pero a corto un é a mobilización das vivendas baleiras. Temos en Galicia moitísimas vivendas baleiras. Os galegos somos de mercar e de ter así a nosa casiña, quizá máis tarde que antes, cos nosos pais ou que nós, pero sí que quen pode acaba comprando. Co tema da mobilidade, non da xuventude agora, a xente xoven prefire alugar hasta que este asentada, porque hai moitísima mobilidade laboral. Estamos agora mesmo en bo momento para mercar? Eu penso que sí, porque penso que non van a baixar. E cales son as cousas nas que hai que fixarse cando vas ver un inmoble do que estás interesado? Un das cousas que incluso nós estamos pedindo moitas veces aos nosos propietarios e que moitas veces son reticentes a dar son as últimas actas da comunidade. Fai 10 anos, en calquer sitio estaban as fiestras cheas de cartéis de se vende, pero non é o habitual xa porque a xente ten medo a ocupación. E intentar que a xente poda ver que as inmobiliarias non somos o enemigo, que nós estamos para axudar a xente a ter a vivenda, que é algo super importante na vida de un. Inma, moitísimas grazas por estar aquí connosco no Tanto que Contar, ademais porque imos falar dun tema que preocupa e interesa moito a poboación, que é o tema da vivenda, non? Do mercado inmobiliario. Sí, la verdad, gracias a ti pola invitación. É un pracer para min estar aquí hoxe contigo para falar da vivenda e para falar deste tema que é un top de preocupación na poboación. Non creo que arranxemos moitos problemas, pero intentaremos falar deles. Por desgraza, non? O gallá fora tan Totalmente, fácil, sí. porque un tema bastante complicado. Ti notas isto de que a xente está preocupada con Sí, este sí. tema? Tanto polo tema do alugueiro como polo tema da compraventa, a xente está moi preocupada porque a xente que, inda que este nunha vivenda, este tranquilo, sabendo que ten un prazo de contrato, sempre ten esa inquietude de se acaba o contrato, que vai pasar? Porque hai moi Claro. pouca oferta. Ujú. Ti es axente inmobiliaria, tes a túa Ujú, propia inmobiliaria e sí. tamén es presidenta de Agalín, Asociación Galega de Inmobiliarias. Ujú. Vaya momento para ser presidenta. A verdade é que foi un reto, no, que asumín fai 2 anos. É difícil moitas veces, non, para unha muller asumir o reto porque, sobre todo, implica moito tempo. Se non fora porque teño unha un personal que pode sustituírme na oficina, sería totalmente imposible o poder asumir este cargo. E tamén a familia, porque sobre todo quita tempo. O bonito é que preocuparse polo sector, non? Polo resto das inmobiliarias e intentar que a xente poda ver que as inmobiliarias non somos o enemigo, que nós estamos para axudar a xente a ter a vivenda, que é algo super importante na vida de un. Cando alguén quere mercar unha vivenda, moitas veces un pode mercar unha vivenda unha vez na súa vida ou posible dúas veces, pero non moitas máis. Entón, eu penso que poder acompañar a xente nesos momentos é moi importante. É verdade que é un dos momentos máis importantes da vida dunha persoa. Sí, ademais produce moitos nervos na xente, porque é un momento, e non só para mercala, senón no momento do alugueiro tamén, porque moitas veces a xente xoven di eu prefiro alugar, pero Prefiro ou só podo alugar moitas tamén, veces claro. sí. Tamén eu penso que co tema da mobilidade, non, da xuventude agora, a xente xoven prefire alugar hasta que este asentada, porque hai moitísima mobilidade laboral, a xente igual está traballando igual en Coruña como en Madrid, como en outro sitio, entón a xente nos esos primeiros intres da súa vida, eu penso que sí, sempre prefere alquilar. Pero os galegos somos de mercar e de ter así a nosa casiña, quizá máis tarde que antes, cos nosos pais ou que nós,
pero sí que quen pode acaba comprando. En que consiste a actividade de Agalín exactamente? Agalín é a Asociación Galega de Inmobiliarias. Nesta asociación, neste momento, estamos máis de 50 inmobiliarias das 4 provincias, e centramos a nosa actividade, sobre todo, na formación e na maneira de traballar. É dicir, nós temos un código ético de obligado cumplimiento por todos os socios de Agalín. Nós preferimos máis ter unha asociación con xente honesta, que dé un bo asesoramento e que traballe como Deus manda, que non ter unha asociación na que poida entrar calqueira e na que a xente non sean compañeiros. A min gústame moito sempre dicir que dentro de Agalín poderemos colaborar ou non entre nós, que a maioría colaboramos, pero o que sí podo dicir é que a todo o mundo que está dentro é honesto e ten unha maneira de traballar honesta cos seus clientes. Deito, nós temos un comité ético para cando hai algún problema, incluso non só entre nós, sino con algún cliente, para intentar axudar tanto a inmobiliaria como a cliente a que se hai algún problema, que todo acabe ben, ¿no? Nos damos formación, damos labor de asesoramiento en temas legales tamén, e logo facemos unha vez ao ano un congreso inmobiliario, que xa vamos polo sexto, que a verdade é que está funcionando moi ben o noso congreso. Estamos moi orgullosos. Este año foi en Santiago, o anterior foi na Coruña. É un congreso de un día e medio onde se fala de como está o mercado e se lle dá formación a todo o mundo que veña. Non é un congreso para asociados, é un congreso para todo o sector, para que podan vir e poñerse o día tamén do que temos todos que aprender, non? De inteligencia artificial, falouse moito, como é lóxico, neste último, e de un montón de cousas. Hai moita competencia entre inmobiliarias? Sí hai moita competencia porque, además, falábamos que había moi pouca oferta, entón a pouca oferta que hai, parece que nos damos de tortas por captar, ¿no? Porque realmente a dificultade que temos nós neste momento é a captación, ¿no? Porque hai poucos pisos. Pero é bonito ter unha competencia sana. Eso é un pouco o que buscamos nós en Agalín. Cando alguén quere facerse socio de Agalín, lle consultamos o resto de socios se están de acordo ou se teñen algún dato que nos faga sospeitar de que é unha inmobiliaria que igual non usa moi boas prácticas ou que non temos moi boas referencias. Entón, non é que estemos rexeitando xente que queira entrar en Agalín, pero nos parece importantísimo o ter unha maneira de traballar honesta para cos nosos compañeiros e cos clientes. Porque normalmente as inmobiliarias encárganse dunha área, non? Non de varias ou non de áreas moi grandes. É verdade que en Galiza a maioría das inmobiliarias son bastante locales. É dicir, unha inmobiliaria na Coruña traballa a Coruña e o área metropolitana. E unha inmobiliaria, igual na Toxa, igual é só na Toxa, non, seguramente collerá o Grove, falando deso, pero sí que é verdade que moitas veces cando alguén quere algo en Santiago, por exemplo, eu que estou na Coruña, chamo un compañeiro de Santiago e dígolle, mira, te paso o contacto deste cliente que está buscando algo aí. Xeralmente facemos así. Si é verdade que agora empeza tamén a estar un pouco de moda a figura do personal shopper inmobiliario, que é como un axente de compradores. Aquí en Galicia, que non pasa en todas as comunidades, quen lle paga a inmobiliaria é o propietario, non? O vendedor. Pero en outras comunidades se paga mitad e mitad. Paga unha parte o comprador e unha parte o vendedor. O sea, eso está regulado? Non está regulado. Vale. O mercado é totalmente libre, pero é o uso e a costumbre, aquí paga o vendedor. Pero é verdade que se lle poden ofrecer servicios ao comprador e cobralle uns honorarios. Entón, a figura do personal shopper ou do axente de compradores que cobra uns honorarios, igual o que falábamos antes, por facer unha búsqueda, por acompañar a esas visitas, igual un axente de compradores encontra o teu piso dos teus soños noutra inmobiliaria, acompáñate e como a ti te está cobrando uns honorarios, non lle pide colaboración a outra inmobiliaria. Eso é un personal shopper. E ese personal shopper se va a encargar de facer un análisis máis en profundidade da vivenda, da comunidade de propietarios, de se ten igual humidades ou non, é un acompañamento máis profundo
ao comprador, porque é verdade que en Galiza o cliente da inmobiliaria, os clientes son os dous, eu digo moitas veces, o vendedor é o cliente porque é quen nos paga, e o comprador é un consumidor que ven a miña casa a comprar algo porque eu teño o piso ou a casa que quere, pero senón non ven porque quera contratarme a mí. Entón, hai esa figura de e nos na nosa inmobiliaria a temos, e cada vez a teñen máis inmobiliarias de xa que ti me has enseñado estos 2 pisos, sabes perfectamente o que eu quero, non teño tempo, prefiro pagarte uns honorarios e que te encargues ti de facer a búsqueda, independentemente de que o piso logo venda a túa inmobiliaria, outra, un particular, o que sea. É unha figura que está en alza. Cada vez Que é se ve máis. externa realmente ás axencias, non? Non, a maioría das veces é un servicio a maiores da mesma axencia. Ah, Tamén hai xente que son autónomos que se dedican a iso, de maneira... eu, por exemplo, dentro de Agalín temos un socio que é alemán e que o seu traballo é ese, é dicir, vai buscar a alemanes ao aeroporto, os leva, lles enseña as diferentes zonas donde que irán comprar e lles acompaña durante todo o proceso. dicías que no caso da venda, cando unha compra-venda dunha casa, o que paga é o propietario da casa, non? Que porcentaxe é o habitual? Vamos a ver, sempre se traballou en histórico, non? En Galiza co 3%. Pero é verdade que cada vez, a día de hoxe, as axencias que realmente invirten en redes sociales, en vídeo, en inteligencia artificial, en decoración da vivenda, o 3% quedase corto porque o servicio que se está ofrecendo é máis alto. Por eso é normal ver honorarios de 4 ou 5%. Quizá máis do 5 non é o habitual, pero un 4 ou 5 sí o habitual. Tamén é bastante máis habitual este 4, por exemplo, ou o 5, cando alguén firma unha exclusiva, porque moitas veces as exclusivas implican poder colaborar con outras axencias. Entón, cando... a mí me gustaría tamén falar un pouco desto porque creo que moita xente lle ten medo a firmar unha exclusiva porque di que entón eu solo podo traballar contigo. Xa, pero non sirve de nada ver nos portais inmobiliarios 6 anuncios da mesma casa con descripcións diferentes, con fotos diferentes, que igual como o primeiro anuncio que vexas sean unhas fotos malas, porque hai fotos malas, igual a persoa xa descarta a casa cando igual esa casa ben preparada podería servirlle, porque realmente unha vez que logo está vacía non está como ti a ves nesas fotos, non? Entón, moitas veces, as axencias que traballan ca exclusiva o que fan é unha inversión previa para mellorar o aspecto dese anuncio ou desa vivenda. Eu, se vou facer ese preparamento da túa vivenda, a vou a decorar, vou a chamar a un fotógrafo profesional, igual se unha casa vou a usar un servicio de drons ou vou facer un vídeo. Todo eso para min, como inmobiliaria, é unha inversión previa, que eu non vou cobrar, está incluída dentro dos meus honorarios, pero eu só cobro se vendo a éxito. Polo tanto, o que pido a cambio é unha exclusividade. Eu o que non podo é facer unha inversión de 1.000 ou 1.500 euros nunha vivenda e que logo cas miñas fotos a venda directamente ao propietario ou a venda á inmobiliaria de al lado que para os seus clientes enseña as miñas fotos porque son máis bonitas. Entón, por eso un pouco se pide a exclusiva. Que son ser dun ano? Ou é... No, menos, moito menos. Xeralmente, nos estábamolas a firmar a 6 meses e xa as firmamos de 4 meses, sin problema. Si, no, tampouco... do que se trata é de que o propietario este cómodo co que se va a pactar, non? Unha das cousas importantes tamén que me parecen da firma da exclusiva é a colaboración. Porque se ti me das a túa casa en exclusiva, eu me comprometo contigo a que si ven outra inmobiliaria con un cliente, eu cedo parte dos meus honorarios e lle enseño a casa ao seu cliente. Por qué? Porque eu te pido a ti unha exclusiva, pero non quero perjudicarte. Se hai outro cliente de outra inmobiliaria, eu enseño e comparto os meus honorarios. Entón, é unha maneira de non perder oportunidades. Eu defendo o meu propietario sempre, porque quen me paga é quen me contrata é quen me ha dado unha exclusiva. Se ti como propietario me das a mí unha exclusiva, quere decir que te estás comprometendo conmigo. Polo tanto, o meu compromiso
tamén é total contigo. Un compromiso mutuo. É un compromiso moito máis forte. Cando un ten un piso en unha inmobiliaria o que se chama nun contrato en aberto, que por suposto é totalmente legal, que non pasa nada e que moitísimas inmobiliarias traballan en aberto, non quero para nada dicir que non, pero o teñen 6 inmobiliarias, calqueira das 6 inmobiliarias pode vendelo, pero non hai un compromiso. Se eu sei que ti me has dado a mí e a 3 inmobiliarias máis, pois tampouco te has comprometido conmigo. Entón tamén, igual nun caso nunha negociación, eu non me importa beneficiar un pouco o comprador porque necesito que vendela eu porque senón igual vendo outra inmobiliaria. Claro. Cando unha exclusividade de feito, este tipo de modelo ven do mercado americano. O mercado americano é moitísimo máis maduro co noso, no sector da inmobiliaria. E eles en Estados Unidos, se ve moito nas series da televisión, teñen o axente da propiedade e o axente do comprador. Entón, ti se eres comprador, buscas un axente que te acompañe a ver propiedades da inmobiliaria que sea. E ti como axente de... Por eso fan, que nos encantan, que aquí xa se fan tamén, os días estos de portas abertas das casas, no que poñen ali un cóctel moi mono, pero si, por exemplo, nas series americanas onde se ve eso, os que veñen a ese día de portas abertas son outras inmobiliarias que veñen a coñecer a propiedade para poder ofrecérsela aos seus clientes. Isto aquí todavía non pasa. Pero sí que días de portas abertas, por exemplo, isto sí que pasa moito en Estados Unidos e aquí xa está facendo, igual que isto do personal shopper. Ali están máis acostumados a mercar e vender. Sí. Aquí, como moito, mercas unha casa Sí, na ali túa vida, dúas, como moitísimo, non? Así, habitualmente, quero Sí. dicir, hai de todo despois. E ali Pero ali sí que o mercado é máis non sei se flexible ou máis dinámico, digamos. é moitísimo máis dinámico. Sí. Un mercado... Tamén hai menos alugueiros. Totalmente, sí. Ali tamén se dá moito isto que agora se chamase o flipping, que é comprar, reformar para vender, porque hai moita xente que gaña moito diñeiro ali. Aquí xa non é tanto negocio como era, que o é, porque temos o problema dos profesionais, que moitas veces a día de hoxe é moi difícil encontrar xente que che faga unha reforma en un determinado plazo de tempo, porque hai moito traballo, que é fantástico, pero que facer unha reforma a día de hoxe non é nin rápido nin barato. Nin fácil, ás veces. Nin fácil. Porque... Entón, ese método de compro para arranxar e logo vender, moitas veces o poden facer esas mismas empresas, de reformas, que non tanto particular. Pero tamén sí, é certo risco. É un bo negocio tamén. O que dicías antes de cando entras nun portal e ves a mesma casa ou o mesmo piso en varios anuncios, a mí sí que me xenera certa desconfianza. É así. Claro, eso é o que nos queremos sempre decirlle ao propietario cando lle pedimos, non, ese compromiso, dese contrato de exclusividade, porque inda menos mal se solo hai cambio de fotos, porque moitas veces hai hasta diferentes prezos. De prezos, verdad? Sí, eu vin, pero considerables ás veces. Sí, porque moitas veces é unha maneira de traballar diferente. Hai moita xente que, por exemplo, va a volumen. Se ti como inmobiliaria traballas en aberto e vas a volumen, intentas captar moitísimo. É unha maneira totalmente lícita como calqueira outra. Entonces ti podes ir a volumen, captas moitos inmuebles, pero non podes estar facendo seguimentos a todos os inmuebles igual todas as semanas. Entón igual un inmueble ha baixado de precio porque o propietario ha considerado así, pero moitas veces o propietario nin se lembra de en cantas inmobiliarias o ha posto a vivenda. Entón non chama a cada inmobiliaria de mire, vou baixar 10.000. Non chama. Se ti non o chamas para actualizar, o teu anuncio queda obsoleto, porque está nun prezo diferente. Cal é o problema? Que a sensación do consumidor, cando entra no portal e ve o mismo piso 5 veces con prezos diferentes, é o que acabas de dicir, a desconfianza. Antes falábamos da porcentaxe de venta, non? Quen ten que pagalo. Cando é alugueiro, cales son eses gastos que hai que pagar a inmobiliaria? O propietario, por exemplo, ten que depositar na Xunta de Galicia unha mensualidade, que é a fianza legal que queda depositada na Xunta. Logo, a maioría das inmobiliarias
cobramos unha mensualidade de alquiler masiva, non? Por facer toda a xestión, incluindo ese ingreso da fianza. E o ten que pagar sempre o propietario. Incluso o seguro de impago ten que pagalo o propietario tamén. É dicir, si é verdade que hai moitos casos onde hai claro, temos este problema de falta de pisos e moitas veces pois a xente chama a un piso e diñe, non, tes que pagar ti isto. A lei di que non, xa, pero o que eres así, pois, hombre, tendríamos que evitar ese tipo de situacións, Vira non? unha noticia de que unha axencia solicitaba pagar por ver os... En Coruña hai unha axencia que está denunciada que o que facía, se aproveitaba moito da xente estranxeira que ven e que lle dicía que si lle pagaba, eu penso que eran 300 euros ou algo así, non me lembro ahora de exactamente canto era, que lles iban a dar prioridade e lles daban un listado de vivendas que podían ser alquiladas. Sobre todo, coa promesa de darlles esa prioridade, pagaban, pero logo o alquiler nunca chegaba. Xa. Entón, é un drama, porque moita xente, o sabemos, que igual ven de fora con moi xusta de diñeiro, precisamente que son o foco de a xente que fai estas cousas, pois que van xusto a quen menos, xa non o merece, porque non o merece nadie ser estafado, pero o que máis daño fan. Claro. E que operación lembras así como con máis agarimo ou porque costara máis, por algo... A verdade é que nos implicámonos moito sempre ca maioría dos clientes, non? Tanto propietarios como os compradores, non? Pero, mira, por exemplo, nos gusta moito cando a xente dá ese cambio radical nas vivendas, non? Vendimos fai un par de anos unha vivenda en Coruña que era un piso 22, que daba toda a volta, todas as vistas a toda a Coruña. Era espectacular. E cando acabou a reforma, chamounos e díxonos, ahora vide a vela. E claro, aquelo foi. Porque, bueno, cando ves algo que está pois moi bello, o típico piso en 40 anos que non se había tocado, e de repente ves eso, ou cando nos en Navidade, moitas veces temos unha especie como de boliña de Navidade que lle regalamos a todos os clientes que pon a miña primeira Navidade na miña casa e tal, moi chulo. E entonces cando igual se veñen á oficina, no, pero hai algúns que din, pois ven a traérmela a miña casa. Poñen un café ali. Entón, que te recorden con ese cariño é o máis bonito. Non tanto pola casa que vendiches, senón pola relación que creaches, non? De hecho, de feito, temos todos en todas as agencias, esos clientes que non paran de recomendarnos, que son como os nosos clientes fetiche, no? Que diste, a ver, este ano cantos clientes me mandou este cliente, porque quedou tan contento que logo sempre está, é como a nosa mellor emballadora, non? Neste caso. A verdade é que, claro, é que axudades a que a xente atope un fogar, non? Porque non é soamente moitas veces non é un sitio onde vivir, é un fogar onde pasan as cousas, non? As boas, as males, onde te refuxias. Entón, sí que é certo que é unha parte moi importante, o sea, que formades parte de algo moi importante na vida da xente, non? Ademais, é que non só eso, sino que os acompañamos moitas veces en momentos moi duros da vida, porque igual que un momento moi doce o de comprar a vivenda con ilusión, moitas veces un tamén vende a vivenda porque igual morreron os seus pais, ou polas separacións, que moitas veces hai separacións que, inda que sexan máis ou menos amigables, son moi dolorosas. Moitas veces pois hai xente que chora na notaría porque ou porque era a vivenda da súa nai, ou hai momentos moi emotivos que é moi bonito acompañar a xente en ese momento, pero realmente a casa é algo tan de tantos recuerdos que igual que cando nos vamos a unha vivenda, no? A poñelo un precio e lle decimos o valor emocional non podes poñelo. Hai que poñelo valor sen o que supón para ti isto. Nos ha pasado en moitas casas que igual hai frutais ou árboles. Es que estos árboles, os árboles non se tasan. Claro, porque é algo moi emocional, donde a xente viviu a súa infancia moitas veces, é moi emocional. Entón, é moi bonito
moito acompañar en estos momentos. Ujú, É moi duro, tamén ujú. depende o momento. O sea, que viviches lágrimas vaguas de emoción, de felicidade, supoño que tamén, non? Sí, Pero outras de tristeza, moitísimas, claro. moitísimas. De feito, moitas veces os acompañamos a cando fan logo a apertura de que porque na notaría entregas as chaves, Mm, pero a veces te din: "Ven conmigo". Entonces vas, é moi emocionante. mm. Como definirías, así a grandes rasgos, como está agora mesmo o mercado inmobiliario? Pois o mercado inmobiliario está que temos un problema de vivenda. É dicir, non temos vivendas suficientes para cubrir a demanda, tanto en alugueiro como en compraventa. Durante moitos anos, dende a crise do 2008, se deixou de construir, a poboación, e non só a poboación, senón tamén os hogares han ido aumentando, os hogares cada vez son máis pequenos, polo tanto, facen falta máis fogares. Ujú, Non só eso, sino tamén polo tema da inmigración, non temos vivendas suficientes para cubrir toda a xente ujú. que quere vivir. E o ter esa falta de stock fai que a xente non teña, o sea, sexa moi complicado, o conseguir vivenda. E, por tanto, os prezos están moi altos tamén. Sí, eso é un mercado que é un mercado libre, pois cando hai pouca oferta, pois aumentan os prezos. Aún así, agora, por exemplo, se chama o de zonas tensionadas, no? Ujú. O mercado de zona tensionada, que indudablemente as cidades que están o pedindo son zonas tensionadas, no? A Coruña, non vai ser a primeira en Sí. pedilo en Galicia. Sí, a Coruña vai ser a primeira que xa está concedido, se Ujú, concedeu. sí. Santiago vai polo camiño, eu penso que tamén llo concederán a Santiago. Realmente, declarar unha zona como zona tensionada quere dicir que, o salario medio da xente que vive nesa cidade, no? O precio medio dos alquileres supera o tercio desos salarios. Ujú, Es decir, xeralmente se recomenda que unha familia ou que unha persoa non supere o tercio do seu salario o que ten que pagar de alugueiro ou de hipoteca, se é o ujú. caso. Entón, cando os saldos medios de alquileres son superiores a ese terzo dos saldos medios, se considera que unha zona está tensionada. Indudablemente os precios han subido moitísimo Ujú. e as zonas en estos casos sí están tensionadas. O que temos máis dudas es que realmente el declarar as zonas tensionadas e o que eso implica den os resultados que se esperan. Ujú. Porque pensamos que si é verdade que se van a quizá non baixar os prezos, pero estabilizar, que deixen de subir os precios do alugueiro, pero pensamos que tamén vai haber unha caída da oferta. Ujú. Polo tanto, non sei se paga a pena para estabilizar os prezos que se caiga a oferta, porque hai moitos propietarios que teñen medo, que non queren que un organismo oficial lles diga canto poden pedir pola súa vivenda, porque no fondo pues é algo que traballaron durante moito tempo, moitas veces, non? Mm. Para acadalo, entón prefiren salir do mercado. Ujú. Nos na inmobiliaria temos moita xente que di: "Se acaba o contrato do meu inquilino en X meses, vou poñelo en venta". Ajá. Pensas que a xente vai, vender o seu inmoble? No, bueno, non toda a xente, o sea, hai xente que igual prefire vender, Ujú, hai outra xente que di: "Eu se non podo, adecuar o meu alugueiro ao que eu penso que é ujú, o mercado a día de hoxe, pois igual prefiro alquilar por temporada, ujú, ou igual prefiro outras maneiras que quizá non son as mellores". ujú. Algo tipo Din economía que en sumergida. Barcelona, Sí. non, que sí que se declarou, hai algunhas cidades en Cataluña e outras Mm, no País Vasco, mm. non, que sí que é certo que baixaron, non, os prezos, pero que subiu un pouco eses alugueiros temporais, pero tamén é certo que tamén subiron no resto de España, non? Non, ademais, é unha cousa que sí que se ha estudado en Cataluña especialmente, que é donde máis diferencia hai nos alugueiros de alugueiros moi altos, no? Ujú, De un perfil, xa non medio alto, senón moi alto. Se un propietario porque, cando unha zona se declara como zona de mercado residencial tensionado, o que ten que facer o propietario é que cando queda esa vivenda vacía, baleira, ten que volver a alquilar o mesmo prezo que tiña.
non pode aumentar. Solo lle permitirían aumentar un 10% se fai unhas obras de rehabilitación e as xustifica e todo Ujú. eso. Pero claro, moitas veces, se ti levas co teu piso alquilado igual 5 anos, xa non está nun valor de mercado, porque o alquilaches fai 5 anos, o inquilino se vai ou acaba o contrato ou o que sea, e ti queres volver a poñelo no mercado, ter que poñelo outra vez no mismo precio no que Mm. estaba, non no precio inicial de hace 5 anos, no precio no que estivera pagando últimamente ese inquilino. Pero en moitas zonas, especialmente en Barcelona, nos contaron moitos compañeiros de alí que, claro, igual estamos falando de pisos igual de 2.000 euros ao mes, que igual alguén estaba pagando 1.400 e o propietario di o retiro do mercado, fago outra cousa. Ujú. Entón, a media de todos os alugueiros realmente baixa. Por Ujú. que? Porque están perdendo moitos alugueiros Alto, sí. desos importes, porque cando unha vivenda non estivo alquilada antes, saliu un novo un listado, ¿no?, que é un Ujú. prezo de referenza de alquileres, onde se unha vivenda non estuvo alquilada, a administración te di canto podes pedir de máximo. Estamos falando que en moitos pisos, incluso na Coruña ou en Vigo, que poderían pedirse de alugueiro igual 1.400 euros, 1.500, nese rexistro igual te dan a posibilidade máxima de pedir 900. Hai moita diferenza. Mm. En calqueira caso, eso é para rentas moi altas, pero incluso en rentas máis baixas estamos falando igual de 200 euros ao mes, en Ujú. arrendamentos que igual agora podería pedirse 900 euros, en ese índice aparecen en 700. Mm. Entonces os propietarios teñen moitas dudas. Podería Vigo tamén pedilo, porque tamén están moi altos os prezos dos alugueiros e non hai tantos. Sí, pero eu penso que o Concello de Vigo, non, inda que é do mismo color político que o Goberno, penso que non quere Ujú. tocar os precios. No fondo, regular os prezos nunca é a mellor opción, no? Cando tivemos aquí crisis enerxéticas e subiu moitísimo o precio da luz, se intentou regular, pero nunca se topou o precio, ou cando subiu o pan ou o aceite de oliva. Sendo tamén todo o que estou dicindo cousas básicas igual que a vivenda. A vivenda indudablemente é un ben básico de primeira necesidade que hai que intentar que todo o mundo teña acceso a él. Ujú. Pero se quen ten as vivendas non é a administración e é unha persona particular, o seu dereito á propiedade privada debe prevalecer sobre porque cada un pode, se quere, poñer un precio social no seu alugueiro, pero é Mm. unha decisión propia. No momento de que alguén, administración en este caso, te obriga a poñer un precio determinado, a xente, os propietarios, non lles gusta. Entón, penso que Vigo, vendo o que está pasando en Cataluña, que realmente está caendo a oferta de alquiler, é Mm. dicir, os prezos si han baixado un 5%, pero realmente as vivendas que se poñen en alugueiro en Cataluña ronda o 20% menos Ujú. que antes da entrada en vigor das zonas tensionadas. Ujú. Entón, si vamos a perder vivendas en alugueiro, igual non paga pena. Ujú. Dirías que hai como unha especie de burbulla, como a que houbo, é diferente porque as condicións eran diferentes, antes sí que se construía moito, agora non se está a construir, pero nun momento iso estoupou. Crees que doutro xeito, porque é outra situación, pero pode chegar a estoupar? Non, eu penso que non estamos nun momento de burbulla, porque naquel momento que confluían varias cousas e unha delas era a financiación Ujú. libre para moitísima xente. Mm. Naquel momento se concederon moitísimas hipotecas a prezo máis gastos, máis, Mm. e realmente a xente no momento da crise estaba sobreendeudada e Ujú. por eso empezaron a vir tamén moitísimos impagos de hipotecas. Neste momento a situación, además desde esa os bancos pois aprenderon, Ujú. o sea, poñen moitas máis garantías á hora de dar os préstamos. Entonces, burbulla pensamos que non vai haber. Si é verdade que os prezos,
Poderíamos decir que é posible que en algún momento empecen a estabilizarse, porque os prezos, o sea, as vivendas teñen un prezo porque hai alguén que os paga, ¿no? Ujú. Nosotros sí nos hemos dado conta de que en algúns alugueiros, algún propietario que ha posto en algún momento algunha vivenda que pensamos que pode ser un pouquiño fora de precio, igual tamén tardase un pouquiño máis en Mm. alquilala, entón quizá pode regularse xa un pouquiño o mercado de alugueiro. Ujú. Estamos agora mesmo en bo momento para mercar unha casa? Eu penso que sí. Eu penso que sí, porque penso que non van a baixar. É dicir, estamos nun momento de mercado ao alza, pero non hai previsións de que en algún momento vaya a baixar. Entón, o bo de poder comprar agora, nun momento de alza, é que se sigue subindo, pois un está comprando ben. Pero penso que é un bon momento para comprar porque o alugueiro está moi caro. Ujú. Entón, e o alugueiro sí que van a intentar controlalo de algunha maneira. Entón, creo que tamén é un bon momento para comprar porque os bancos están receptivos a dar diñeiro. É Ujú. dicir, con todas as garantías, non como foi na época da crise, pero sí é verdade que os bancos están dando diñeiros. Hai axudas a nivel autonómico e a nivel estatal para poder chegar ao 100%. Moitas veces a barreira que tiñan moitos compradores, non, para poder comprar unha vivenda era a aportación, non, que había que hacer. Ujú. Agora, o sea, os bancos igual dan unha hipoteca ao 80%, pois un tería que aportar ese 20% máis os gastos. Entón, agora hai unhos avais que hace tanto a administración autonómica como o goberno central para poder chegar ao 100%, está vendo axudas e temos os tipos de interés baixos, é dicir, estamos firmando hipotecas por debaixo do 3%. Entonces penso que poder firmar a día de hoxe unha hipoteca tipo fixo a un 2 e pico, para min é un bo momento para comprar, porque aseguras ese tipo de interés os 20, os 25 anos que ti teñas a túa hipoteca. Ujú. Entonces xa non é tanto que tamén polo precio polo que ti estás comprando, sino pola garantía que tes de que durante todo ese tempo vas a pagar a mesma cuota da hipoteca. Ujú. O sea, que estamos en bo momento para mercar, Sempre. pero Bueno, sempre no. para vender tamén porque, o sea, pode parecer que tamén porque non hai moita oferta ou non hai tanta oferta. Nós no sector, no, inmobiliario sempre decimos que dependendo do ciclo, no, do que estemos, hai ciclos no que o que é forte é o propietario e noutras Ujú. veces o que é forte é o comprador, no. Indudablemente en este momento estamos nun momento no que o forte é o propietario. Por Ajá. que? Porque hai moi pouca oferta. Ujú. Entón ese propietario, inda que teña que poñer a súa vivenda, intentar pois poñela pois bonita, no, que sea atractiva a un prezo máis ou menos de mercado, Mm. realmente no momento no que poñemos unha vivenda á venta sempre hai xente interesada, Ujú. non? Salvo que este totalmente fora de precio. Por iso tamén é moi importante poder contar con xente que te poda asesorar para poñer o precio correcto dende o inicio. Ujú. Nos pensamos que poder contar con un profesional que faga un bo asesoramento e que poda dar un rango de prezo aproximado, no, de cal pode ser o precio de venta, hace que ese propietario diga: se a min o meu asesor inmobiliario recomendoume poñer este prezo, Mm. pois eu mantéñome polo menos o primer mes, os 2 primeiros meses firme, porque penso que é o prezo adecuado. Mm. Por iso digo, sí que é bo momento, pero o rei é o propietario neste momento. Bueno, non hai táboas aínda, non? Neste momento non, porque hai moi pouca oferta, Ujú. entón moita xente que igual ve que os alugueiros estánse disparando e prefire comprar. E logo tamén entra outro actor no mercado da compra-venta, que é un actor moi importante, que a min sempre me gusta non criminalizalo, non? Porque se lle critica bastante, que é o perfil do inversor. Ujú. Nós temos en todas as axencias en Galicia inversores, non estou falando de fondos, nin de grandes empresas, nin Que tamén os simplemente hai. que tamén os hai, pero que hai moito pequeno inversor, o Ujú. típico autónomo que aforra algo e prefire pois o que ten aforrado metelo nun piso. Entonces, sí que hai pequenos inversores que compran un piso para poñelo en alugueiro. Creo que é moi importante tamén esta figura porque se non existiran estos inversores,
habería moita menos oferta de alugueiro. Mm, Entonces, penso que é moi importante estos actores que entran tamén, que compran un piso e o poñen no mercado de alugueiro para sacarlle unha rentabilidade ao seu diñeiro. ujú, Que pasa? Que tamén é outro actor máis a entrar a competir con quen quere comprar o seu piso ujú, para vivir. ujú. Bueno, e falabas dos alugueiros, crees que o Estado ten que mercar, ten que construir pisos para poder ter un alugueiro un pouco máis A xusto? solución vai por aí. Pensamos que a construcción, tanto de alugueiro como de vivenda de protección, vivenda a prezo asequible Mm, para a maioría da xente, é fundamental. Penso que eles, tarde, pero tamén se han dado conta de que é fundamental que se poñan a construir, están desarrollando en toda Galicia un montón de proxectos de construcción. O problema que temos son os prazos, indudable. ujú, Dende que alguén inicia o desenrolo dun polígono para que ese polígono pase a ser edificable, para que logo haxa un proxecto, que ese proxecto teña un proxecto de urbanización, as licencias, a construcción, pasan 6 anos, ujú. 8 anos, é moito tempo para o problema que temos nós a día de hoxe. Que hai que facelo para ir adiantándonos? Por suposto, pero é necesario tamén complementalo con outras medidas que nos den solucións a corto, porque senón estamos nun cuello de botella. Sí, que dende logo non sei o que, porque o que dicíamos que non imos chegar probablemente á solución do problema, pero algo ten que pasar. Nós sempre dicimos que a solución, indudablemente a largo, é a construcción, pero a corto, un é a mobilización das vivendas baleiras. Temos en Galicia moitísimas vivendas baleiras, Ujú, moitas. Moitas están no rural, non todas están nas zonas donde a xente lle gustaría vivir, non? Porque a xente, no fondo, pois, quere acabar nas cidades, pero en todas as cidades tenemos moitas vivendas baleiras. A maioría desas vivendas poden ter 2 problemas polos cuales non están no mercado. mm, Un, moitas veces veñen de herdanzas, que teñen problemas e que están paradas. Bueno, casi 3. O segundo é que non están en un bo estado de actualización. Moita xente que igual pois, herdou ou ten un piso vacío, pero está dos anos 70. ujú. Entón, se ti queres poñelo no mercado de alugueiro, pois igual tes que facer unha obra de rehabilitación, igual non completa, pero eso implica unha inversión. Mm, E logo, o tercer problema que teñen os propietarios é o medo. Indudablemente, os propietarios teñen medo a bueno, non lle vou dicir ocupación, porque realmente ocupación aquí en Galicia tamén hai que ser claros, no? E dicir que non temos graves problemas de ocupación. Hai casos, non hai que tampouco mm, dicir que non, pero non temos grandes casos de ocupación. Outra cosa é o inquilino que non paga, ujú, que tampouco é o habitual. A maioría da xente paga, ujú, salvo que teña problemas. O que ujú, necesitamos é que as administracións teñan donde realoxar a xente que non pode pagar o seu alquiler, mm. porque o que non pode ser é que un propietario particular teña que financiar a vida de alguén con dificultades económicas, porque para eso están as administracións. Entón, indudablemente os propietarios teñen medo, Ujú. teñen medo. Ti notas que hai ese medo á ocupación? A ocupación no tanto, pero medo a que non lle paguen ou a que fagan destrozos no piso, sí. É Eso que é un é medo. que hai unhas semanas eu quería ir a ver unha casa, non? E falei coa xente inmobiliaria e díxome: Non che podo enviar o link agora porque o propietario ten medo a que lle ocupen". Ela díxome: "Eu, en toda a miña vida laboral, que levo toda a vida traballando nisto, pasounos unha vez e segundo chamamos a policía, marcharon". Non? Pero sí que esa cousa de certo medo Claro, unha existe. das cousas que te demostra eso é que fai 10 anos, por dicir un dato, en calqueir sitio estaban as fiestras cheas de cartéis de se vende, se vende. Mm, Agora non. agora non. Agora non. Por que? Porque a xente non quere
Dicir que o seu piso está baleiro, que está en Ujú. venta ou está en alugueiro. Hai casos no que sí, igual en casas, porque teñen alarma, bueno, hai casos no que sí que seguimos poñendo cartéis, pero non é o habitual xa porque a xente ten medo á ocupación, pero sí é verdade que aquí en Galicia non é o máis habitual a ocupación. Ujú. Dicías tamén que hai algúns que non, bueno, que precisan dunha rehabilitación para poder vivir neles. Van a saír agora unhas axudas para Sí, a isto? Xunta de Galicia ha cambiado un programa que tiña de vivenda baleira, ahora lle vai chamar de outro nome, que xa está presentado, está pendente de aprobación, que creemos que pode ser tamén bastante interesante para intentar poñer no mercado esas vivendas. Vai ir acompañado dun presuposto para unha axuda á rehabilitación, es decir, van a cubrir un 80% hasta un determinado importe, Ujú. pero das obras de rehabilitación, pois se un ten que cambiar pois cocina, baños ou fiestras, por Ujú. exemplo, pois a Xunta vai poder axudar e tamén no momento que se faga o contrato de alugueiro co inquilino, tamén lle vai a pagar o seguro de impago e o seguro de hogar. Ujú. Isto que, non, que dicías que lle preocupa a xente hoxe, Sí, xa o seguro de impago, a verdade é que é un actor importante, non? Porque lle dá tranquilidade moitas veces aos propietarios, non? Ujú. Os seguros de impago, o primeiro que fan, ademais, é unha criba, non? É dicir, eles analizan o inquilino para ver se ven risco de que poida deixar de pagar ou non, entón, se o seguro acepta a ese inquilino, pois o propietario de entrada queda un pouquiño tamén máis tranquilo, que é o importante, é dicir, o Mm. importante é darlle aos propietarios a tranquilidade de que teñen o piso alquilado, que cobran unha renta, Ujú. incluso hai moitos desos seguros a día de hoxe que teñen un seguro novo que nos estamos empezando tamén a facelo, que é que a compañía de seguros é a que paga o alugueiro e se Ujú. fai cargo en caso de impagos. Ujú. É dicir, te aseguran que a ti o día 5 cobras o alugueiro. Cobran unha parte do alugueiro, unha parte mínima, pero se encargan eles de si o inquilino paga, non paga ou hai que reclamar. E pois, pode ser que te haya como algún anuncio na radio da Axencia Negociadora do Alquiler ou algo así. Ten que ver con isto ou non? No, eu Non. penso que non. O Ah, que sí vale, que que hai dicían é algo. hai varias compañías que son compañías de seguros, no, Mm. de alugueiros que o que fan é iso, é Ujú. dicir, aseguran ao propietario o cobro das rentas. Ujú. E cando chega ese momento que ves a casa dos teus soños ou case dos teus soños e decides mercalo, hai que dar moitos pasos. Quero dicir, non é unha tarefa fácil, mercar unha casa. Vamos a ver. Para iso estades vos, Para por eso suposto. están os Pero profesionais, pero sí. sí é verdade que moitas veces, hai algo de burocracia, non? Pero moitas veces o que decimos é: hai que intentar tamén disfrutar dese momento. Ujú. Deixalo, por suposto, en manos de profesionais, pero hai cousas que ten que facer o cliente, é dicir, inda que nós queramos facer determinadas xestións, hai cousas que ten que facer o cliente. Por exemplo, o tema da negociación cos bancos a veces é un pouco tedioso tamén, Sí. non? Non, é que penso que quizás non temos a suficiente formación ás veces, non? Á hora de pedir unha hipoteca, formación bancaria, formación económica, que Totalmente. chegas ao banco e non sabes moi ben o que che Bue están eu contando, pois cara de que pareza que sí, pero realmente non. bueno, tamén podería non vou facer moitos enemigos hoxe, pero os bancos a veces, pois en función do que teñan que vender ese mes, Claro. pois moitas veces poden recomendar cousas Mm, que igual, porque xa sabemos que os bancos venden seguros, venden mm, o que lles coincida, non? Pero pero sí é verdade, é dicir, que penso que o sea, sería fundamental que nos colexios deran unhas clases, xa non de economía, macroeconomía mm, mundial, senón de economía familiar, que sí. alguén cando chega a este momento, incluso do alugueiro previo á Mm, compra, que un sepa como é un contrato, canto ten que pagar, como funciona unha conta nun banco, como mm. funciona unha domiciliación de recibos. A maioría dos nosos xoves non teñen nin idea desto.
Ujú. É moi importante, porque eu encontrome con moita xente que ven a comprar, no noso caso, na miña inmobiliaria, pois pola miña formación previa antes de montar a inmobiliaria, eu traballei nunha empresa que facíamos hipotecas, nun broker hipotecario. Ujú. Entón, claro, eu estou especializada nese tema. Entón, todo o mundo que ven a comprar ten unha entrevista previa donde eu estou, pois, igual unha hora Mm. falando de como funciona unha compra-venta, que gastos vai ter, como é o proceso do notario, que Mm. facturas son as que vai ter que pagar, porque a maioría das veces o banco lle di ao cliente vas ter unhos gastos de 14.500 euros. Vale, pero por que teño que pagar eso? De que es? Claro. Pois tanto é o notario, tanto é o rexistro, tanto é Mm. tal. Entonces creo que coñecer en profundidade que alguén poda facer un bo asesoramento coñecer en profundidade como é todo o proceso facilita el que sexa pouquiño máis dulce. Ujú. É dicir, para que a xente non se estrese, porque si é Mm. verdade que cando algo non o controlas, pois te produce moitísima máis preocupación. Sí. Entón, sí que é verdade que un pouquiño de economía financiera Non estaría mal. lle vendría ben a todo o mundo. Non, e ademais é un proceso que claro, que pode xenerar moita, pues, sí, nerviosismo, ao final é moito diñeiro, despois posterior hai unha mudanza, que ese tamén é outro tema. Supoño que ti viviches algunha separación en plena compra dunha casa, non? Bueno, por desgracia hemos vivido moitas cousas moi duras. Claro. É dicir, eu sempre digo que na miña casa, non, na miña inmobiliaria, Mm. as operacións non se caen. Porque a xente di, pero se logo as arras non se firman. Digo, por que non se van a firmar? Pero Mm. sí, é verdade que en 18 anos que levamos non, ca xencia inmobiliaria, eu penso que houbo dúas que non se firmaron. Ujú. Unha por unha enfermidade grave, non, tres. Unha por unha enfermidade grave, alguén que nese proceso lle detectan unha enfermidade grave, ten que retomar por completo a súa vida Claro. e o que menos está pensando é en afrontar unha compra dunha vivenda. Unha segunda vez, un embarazo, alguén que estaba comprando un apartamento dun dormitorio e de repente está embarazada Ah, e di, esto onde o yo, meto? que pasa aquí? O sea, Claro. tal. E logo outro que sí que es verdade que son as operacións que a maioría das axencias, eu penso e sempre digo que nos estamos especializados en herdanzas, porque temos moitas e xa temos moita experiencia, Ujú. pero é verdade que as herdanzas moitas veces dan moitos quebraderos de cabeza, Mm. porque moitas veces, xa o sabemos, poñer de acordo a xente é moi difícil. Hace falta moita mediación, falar con todos moitas veces en reunións por separado, e sí que é verdade que unha ocasión, hace relativamente pouco tempo, ao final un dos herdeiros quixo quedarse ca vivenda. Ajá. Pero, senón, a maioría das veces non hai problemas. Se algo está ben feito dende o principio, non debería haber problemas. Ujú. E ti como montaches a túa propia inmobiliaria aí? Que dixeches 15 anos, 18, 18, 18. 18. Pois eu traballaba nunha xestoría hipotecaria, facendo hipotecas, e a miña labor era visitar inmobiliarias e atender os seus clientes. Eu atendía aos clientes das inmobiliarias, lles facía pois esta entrevista de financiación que fago agora aos meus clientes e lles buscaba a mellor financiación para ese piso que querían comprar. A verdade é que nos abrimos a inmobiliaria no ano 2007. Sin comentarios. Non fomos moi visionarios neste caso, Bueno, pero pasastes polo peor o seguimos aí. comezo, non? Non temos a sorte de que a nosa empresa ven de unha axencia de seguros que xa había dun dos meus socios, entón nos montamos a empresa que é seguros e tamén gestionamos comunidades de propietarios. Entón, como temos esas tres seccións, pois unhas seccións pois sempre cubren un pouquiño as outras, non? Entón, eu sempre o dixen cando decidín, non, montar a inmobiliaria cos meus socios, eu non sei se sabrei facer o que non hai que facer, o teño moi claro. Por que? Porque eu estaba sempre visitando as inmobiliarias e vendo, pois eso, cando había problemas de documentación, cando unha inmobiliaria igual pois non tiña moi ben feito un contrato, que a veces pasaba, e o que fixen foi formarme, estudiei un ano, había un curso da UNED que era de experto universitario en empresas inmobiliarias e de construcción, dixen, eu de financiación xa sei, pero necesito formarme en isto. Entón, todo ese tempo que estivemos montando, facendo a reforma e co proxecto, estudiei
para intentar, por lo menos, poder dar o asesoramento xa máis completo. E penso que desde esa tampouco xa non deixei de facer cursos e de estudiar, pero bueno, porque a un cando lle gusta o que fai, Claro. tamén se queres asesorar ben os teus clientes é necesario estar en continua formación. Ujú. E logo, pois eso, porque me gusta. E cales son as cousas nas que hai que fixarse cando vas ver un inmoble no que estás interesado? Un das cousas que incluso nós estamos pedindo moitas veces aos nosos propietarios e que moitas veces son reticentes a dar son as últimas actas da comunidade. Claro, é que o da comunidade é un tema, claro, Sí, vale. porque vivimos Pois en mira, no Galiza. nunca se me ocurriría. Claro, por exemplo, xa que queres unha perla, acabo de darche a perla do podcast. Non, pero é verdade, porque vivimos en Galicia, aquí temos moita humedade, hai grietas, hai temporais, hai moito edificio con moitos anos. Indudablemente, pois é o que hablamos. Se levamos 20 anos sin construción, sin nova construcción, pois implica que a maioría dos edificios teñen moitos anos. Ujú. Entón, pois moitos han pasado xa por esas rehabilitacións de fachada ou tellados, Ujú. ou fiestras, pero hai outros que non. Entón, a mí, por exemplo, non me parece un problema que nun edificio teñan que facer unha obra de rehabilitación. Ujú. O importante é sabelo, que ti cando podes comprar, o sea, cando vas a comprar, sepas que igual en un ano vas a ter unha derrama de 10.000 euros. Claro. Que esos 10.000 euros van sobre o teu piso, os vas a forrar en enerxía, posiblemente, e que o edificio vai gañar en un montón de cosas. Pero lo importante é sabelo, coñecelo. Porque é moi desagradable, de hecho, tamén nos pasa a nós como a todos, que pode haber que se aprobe unha derrama entre que un deixa unhas arras e se produce a compraventa. E eso, pois claro, pois é un problema porque moitas veces hai que volver a renegocialo, claro. Claro, porque é algo co que non Algo con lo que non contabas. contaban ningunha das partes. Vamos Ujú. a pensar que non é nada ocultado, Ujú. senón, bueno, pois a veces os edificios pasa isto. E logo sempre, pois, ver ben a nota simple do rexistro da propiedade, pero, bueno, en xeral, a maioría das inmobiliarias eso o teñen xa medianamente resolto. Ujú. Dirías que Galicia está de moda Sin lugar a últimamente? dudas. Sí. Temos un efecto chamada, creo que moi importante. Creo que temos dous cousas, pero importantísimas. Un é o clima. É dicir, o cambio climático que está sendo tan perxudicial para as zonas de Levante e do Sur, que están que morren da calor, que hai pois as riadas e que hai... nós aquí sí que estamos notando que temos mellor clima que cando nós éramos pequenos. Mm. Entón, eso está producindo un efecto chamada. Logo, pois, coa conectividade que hai hoxe en día, en Galicia como no resto de España, permite que calquer persoa que queira teletraballar, pode teletraballar, pero non hablo da Coruña, hablo igual de calqueira población. Hoxe en día ten total conectividade. Case Entón, calquera, sí. bueno, veña, É que tes onde eu razón. vivo chegou hai uns meses, pero sí. E onde eu vivo tamén Sí. fai meses. Pero Pero agora sí. sí, cada vez máis, incluso poblacións de costa, Mm. tipo Noia ou Boiro, Mm. bueno, por decir dúas, non? Mm. Por non decir grandes cidades ni grandes centros turísticos, bueno, que sí que son centros turísticos, pero que hai moita xente que xa se está indo a vivir aí para todo o ano. Entón, penso que sí que é moito efecto chamada, non? Polo clima e logo por unha cousa maravillosa que é que, inda que digan que somos desconfiados, a xente está contenta cando ven a Galiza. Eu noto moitísimo cando a xente ven a ver un piso que é de fora e dicen que están moi cómodos en Galicia tamén coa xente. E non entro na gastronomía porque xa sería o terceiro. É unha obviedade. Claro, pero o clima e a xente sí que están facendo que a xente veña a Galiza non solo en verano, sino a vivir todo o ano. Pode ser un arma de doble filo, non? Como pode influir iso nos prezos? Ao alza, seguro, Sí. seguro, es que non podemos decir outra cousa. De feito, creo que o turismo, igual que a xente que ven para traballar todo o ano, pois é unha cousa que hai que regular, porque logo pasa o que está pasando en moitas cidades que van con manifestacións dicindo non queremos os turistas, non queremos a xente de fora. Entón, non queremos que pase eso, pero bienvenidos
benvidos sexan todos os que vengan. Ademais, Ujú. Galiza é unha comunidade de emigrantes Ujú. de base, de toda a vida. Sí, que últimamente hai moitos titulares. Lía hai pouco James Rhodes, o famoso pianista Vive na Coruña, sí, que está buscando casa en Nigrán. sí. E tamén, bueno, isto é noticia de hai nada, que Julio Iglesias mercou unha casa en Ourense, Ai, non me que enterei. apareceu onte. Será en avión ou Non, por non, aí, non, non? non sei Bueno. exactamente onde, pero sí, en Ourense, que penso que é onde están máis baixos polo momento, creo, o prezo da vivenda. Sí, no, Ourense é unha provinza todavía por descubrir. Mm. É dicir que Pois o ven mercado Julio a inmobiliario descubrila. sí, sí. O non ten mar, xa sabemos que Xa. non ter mar é un Pero ten ríos, ten sí, hombre, claro, e ten zonas moi toda a bonitas, sí. parte o sea, do viño ten unha atracción Espectacular. tremendísima para a xente. Ujú, Todo o mundo que ven, incluso eu que estou na Coruña, din: Non, temos que ir a o ujú. sea, visitan a verdade é que Galiza ten moitísimos sitios por descubrir. Ujú. Falábamos do turismo, iso tamén pode fomentar, pois a expansión deses pisos turísticos, non? Que tamén teñen a súa Sí, as vivendas de uso turístico ahora xa empezan a regularse, sobre todo ujú, nas grandes cidades. É fundamental que se regulen. Primeiro, moitas vivendas de vivenda de alquiler tradicional se foron a vivenda de uso turístico porque é máis rentable. ujú, Se sabemos que moitos de os propietarios pois son esos pequenos inversores que se lles dá máis rentabilidade, pois se van a vivenda de uso turístico. O problema é que se non temos donde vivir a xente, o que non pode que estar chea unha cidade de vivendas de uso ujú, turístico. Que tamén penso que é un modelo máis de turismo e que non por eso teñen que desaparecer. Simplemente o necesario é que estén reguladas. ujú, Agora xa se están regulando, sobre todo nas grandes cidades, xa están aprobadas as reglamentacións e hai algunhas vivendas que se quedan sen licencia. ujú, Entón, se lles dá tamén poder ás comunidades de propietarios para que poidan a aceptalas ou non esas ujú. vivendas de uso turístico. Porque indudablemente unha vivenda de uso turístico implica máis uso de zonas comuns, moitas veces que poñen un telefonillo con unhas chaves diferente no portal, Ujú, que este entrando e saindo xente non coñecida, mm. aunque eso non debería de ser un problema, moitas veces si xenera problemas nas comunidades de Sí, propietarios. e dende logo é un cambio nos barrios, non, das cidades que sobre todo dos centros das cidades, que é onde máis se está afectando, que bueno, que sí que se perden moitas cousas tamén. De feito, na Coruña, por exemplo, a nova reglamentación só permite en baixos ou entre plantas ou edificios completos. Ujú, Para que? Para que, polo menos, se un edificio completo, pois é como si fora, que non me escoiten os dos hoteles, un mini hotel, ujú, que non o é, claro. porque realmente non o é. O importante é que, e isto xa estamos no camiño, é que se considere que as vivendas de uso turístico é unha actividade económica, porque realmente implica un rexistro e implica uns servicios obligatorios que hai que darlle a esos visitantes, hai un rexistro obrigatorio de visitantes, entón eso automáticamente se convirte nunha actividade económica. Entón, Ujú, claro, non calquer particular pode iniciar unha actividade económica porque teña un piso. ujú, Entón, penso que esa regulación tamén se consigue volver a recuperar algúns desos pisos para ujú, o alugueiro tradicional e benvido sea. ujú. Falábamos antes, non, como de que o sector, non, que parece que está en alza. Unha cousa que me chama a mí moito a atención Mm. vendo redes sociais, que moitas inmobiliarias a día de hoxe están a facer vídeos ofertando inmobles como cunha presentadora ou un presentador. Sí, Sí, iso é como unha nova tendencia. A sí. min soame un pouco, o sea, lévame un pouco a Estados Unidos. Recórdame unha cousa non? Sí, sí, Non eu sei que sigo se moito as series americanas de sí, as inmobiliarias, sí, fáltame o Ferrari, o Gucci, esas sí. cousas, pero que sí que as cousas que están ben feitas é bo traelas, non? Ujú, E poñelas en marcha. Indudablemente, nun vídeo se ve moito máis que nunha foto. mm, Nun vídeo se aprecia máis pois todas as estancias. E logo, se a ti unha persoa que te resulta xa non familiar, pero agradable, vai explicándote todas as características do piso, pois a verdade é que ten tirón. E ademais porque nas redes sociales se prima o vídeo. ujú, Entón, a día de hoxe, todas as inmobiliarias que traballan as redes sociales están vendendo por redes sociales. ujú, Non quere dicir
que nos gustaría que pudiéramos prescindir dos portais, porque os portais son un gran ente Mm, que nos un ten. contedor, ¿no? Sí, Sí. sí, que realmente a maioría das demandas de compradores entran polos portais, pero as redes sociales, a maioría das inmobiliarias temos moitos seguidores que están pendente do que subimos para poder ir a velos. E as redes sociais, se non lles das ese contido en vídeo, Ujú. pois non acaba sendo relevante, entón é necesario facer vídeos. Hai que adaptarse, non? Adaptarse ou morir. Bueno, adaptarse, pues o galla se adapte o sector á Mm, poboación, digamos que de algún xeito podamos chegar a uns prezos, non, máis xustos, tanto sí, no sobre todo alugueiro no coma alugueiro, na sí, compra, e que a cousa se estabilice, non? Porque ao final falamos de vivendas, pero tamén falamos dun dereito, non? Que é o de poder ter un teito, totalmente, un fogar, non? No que totalmente. construir a vida. Moitísimas grazas, Emma, Nada, a de ti. verdade que un placer falar contigo, falas moi claro, enténdese perfectamente, moi didáctico, e un placer compartir esta conversación contigo dun tema ademais tan importante que penso que lle interesa tanto á poboación. Gracias a ti. Un placer. Un placer.